Cando esteas aburrido e non saibas que facer, colle un libro, meu amigo, todo pode suceder. Imagínate voando nunha alfombra, imagínate cruzando o ancho mar, imagínate cun can saltando a corda, imagínate nunha nave espacial. Poderás ser un pirata moi valente, moi rufián, pelexar con alimañas e o tesouro a topar. Poderás ser un pirata moi valente, moi rufián, pelexar con alimañas e o tesouro a topar. Imagínate voando nunha alfombra, imagínate cruzando o ancho mar, imagínate cun can saltando a corda, imagínate nunha nave espacial. Poderás ir a Arabia nunha alfombra a voar, acompañado dun señor saudar a Alibaba. Poderás ir a Arabia nunha alfombra a voar, acompañado dun señor saudar a Alibaba. Imagínate voando nunha alfombra, imagínate cruzando o ancho mar, imagínate cun can saltando a corda, imagínate nunha nave espacial. Poderás ser un payaso e disfrazar o teu can, facer rir a todo mundo como fai o can Papán. Poderás ser un payaso e disfrazar o teu can, facer rir a todo mundo como fai o can Papán. Imagínate voando nunha alfombra, imagínate cruzando o ancho mar, imagínate cun can saltando a corda, imagínate nunha nave espacial. Poderás ir nunha nave polo espacio sideral, descubrir unha galaxia e con marcianos hogar. Poderás ir nunha nave polo espacio sideral, descubrir unha galaxia e con marcianos hogar. Imagínate voando nunha alfombra, imagínate cruzando o ancho mar, imagínate cun can saltando a corda, imagínate nunha nave espacial. Imagínate voando nunha alfombra, imagínate cruzando o ancho mar,